Dende a UGT afirmaron hoxe que o alcalde Manuel Varela convocará nas próximas semanas por primeira vez o Consello Económico e Social de Chantada para tratar a posible desaparición do partido xudicial. Desde a UGT, pois, en unha conversación co alcalde, o señor Varela, pois, lle fixemos ver que había que empezar a moverse, que desde a UGT estábamos preparados, que era moi grave o que estaba a pasar, que un anteproyecto lei con maioría do Partido Popular en Madrid, que estaba cambiando pois, a lei para eliminar todos os partidos judiciales, excepto os de capitales de provincia. Entonces, pois, bueno, en conversación mantida no día 12 co alcalde, señor Varela, lle fixen ver a necesidade e a oportunidade que temos en estes momentos de convocar o Consello Económico e Social, pois que estarían conformados por todos os por empresarios, sindicatos, axentes socioeconómicos, como poden ser a asociación de veciños, e el debía tamén poñerse ao frente, porque desde a UGT lle daríamos todo o apoio. O CES é un órgano representativo dos sectores sociais e económicos e de algún xeito da cidadanía de Chantada. Estaría presidido polo alcalde e confórmase como órgano asesor da propia alcaldía. Dende o sindicato consideran que presionar para que non desapareza o partido xudicial é un motivo de relevancia para convocar o Consello. Debía loitar para que non desaparezca o partido xudicial, porque isto supón que habría que ir a Lugo para calquer xestión, o cual Lugo está a máis de 60 km de Chantada, e iso supondía un coste importantísimo para xente que ao mellor neste momento xa está tendo problemas ca xusticia e que lle faría imposible a veces por presentar unha demanda ou presentar un recurso. Creemos que ca decisión do señor Gallardón e do señor Rajoy de levar a cabo esta lei, pois que, no fondo, o que pretenden é conseguir unha xusticia para ricos e outra para pobres. Quen vai pagar o pato son os ciudadanos, porque os profesionales, se teñen que desplazarse a Lugo, eses costes van repercutir á ciudadanía, aos clientes, e, por lo tanto, animamos e facemos un chamamento a todos os procuradores, abogados do Partido Xudicial de Chantada, así como a toda a ciudadanía, para que empecen a moverse e tratar de, dunha vez por todas, cunha voz única a través deste Consello Económico e Social, que, como digo, está constituído fai tempo, pero sería importantísimo que a primeira reunión, ademais, fora para isto. Chantada, unha cidade importante, como pode ser Villalba, como pode ser Monforte ou Sarria, merece que teña un partido xudicial e que non nos lo leven, non? No caso de Monforte, tamén capital de partido xudicial, tanto parte do sector da xustiza como o goberno local iniciaron unha serie de accións para mobilizar contra a proposta do Ministerio de Xustiza, que mantería únicamente os xulgados nas capitalidades provinciais. Con este motivo, o vindeiro día 30, ás 8 da tarde, terá lugar un acto no edificio sindical de Monforte. Poden acudir tamén os de Chantada, porque creo que ali se van a defender os dous partidos judiciales. Habrá un acto co decano do Colegio de Abogados de Lugo, donde van estar todos os representantes da judicatura, profesionales, como son abogados, como son procuradores, non? E xente, pois, incluso, eu creo que de todo tipo do ámbito jurídico, non? Entonces, é importante, van estar presentes, e apoiamos este acto desde a Casa Sindical da UGT na planta baixa, número 29, en Roberto Bamonde, pois invitamos a todos tamén, os de Chantada, que queiran acudir ao acto, porque creemos que debemos loitar conxuntamente Monforte e Chantada, porque non é xusto que unhas cidades e partidos judiciales de toda a vida que desaparezcan por unha decisión do goberno. O equipo de goberno provincial presentará unha moción no vindeiro pleno que terá lugar o martes 29 de abril, manifestando o seu absoluto rexeitamento ao anteproxecto desta lei orgánica do Poder Xudicial, exixindo ao goberno central a súa inmediata retirada porque atenta, din, contra o acceso á tutela xudicial dos cidadáns. Tamén instarán a Feijóo a que inicie os trámites necesarios para garantir o mantemento dos 45 partidos xudiciais de Galicia.
Pola súa parte, tamén hoxe o Grupo Provincial do Partido Popular informou de que buscará no próximo pleno da Deputación un acordo unánime da corporación dirixido a solicitarlle ao Goberno Central que blinde e manteña a actividade xudicial nas sedes que existen na actualidade nos concellos de Mondoñedo, Chantada, Lugo, Vilalba, Monforte de Lemos, Viveiro, Sarria, Afonsagrada e Becerreá.